unha forma especial a presión da sufis en Ourense deste órgano colexiado. Como que a presión que España leva a países de la Unión Nacional para fomentar a oferta de médicos de atención primaria e pediátrica. Non podéis llevar a conferencia de residentes en sentido estricto para árboles. Trátase de potenciar a sustitución de vida. A navegación aérea non tripulada sigue sendo unha estrategia industrial do goberno e a tal efecto imos a asinar un convenio co Instituto Tecnolóxico de Galicia para desenvolver un espazo de investigación na cidade das TICs da Coruña coñecido como Galaxy Lab. O espazo estará destinado á experimentación con drones nos campos de transporte de mercadorías e paisaxeiros nas zonas urbanas. E por iso nos vamos a ese lugar urbano da cidade da Coruña. A Xunta chega algo máis de 500.000 de euros, casi 600.000. O proxecto supera en algo máis de 1.100.000 euros e este diñeiro vai a estar destinado a condicionamento e reforma dun dos espacios da cidade das TICs na Coruña, a desenvolvemento unha rede de seguridade, o equipamento específico de vigilancia, comunicación, navegación, control e tamén a sacar as licencias necesarias para realizar as probas en experimentación. Este Galaxy Lab reforza a fortaleza competitiva do polo aeroespacial de Lugo e o novo espacio da cidade TIC supón o despregamento do sistema de xestión de tráfico aéreo non tripulado diseñado pola Unión Europea no eido urbano e tamén axuste dos sistemas de xeoposicionamento e detención de drones e a coordinación cun espacio aéreo controlado en tempo real. Como saben, o polo aeroespacial supón un investimento de 164 millóns de euros, público-privado, dende que empezamos con este proxecto. Se están desenvolvendo 59 proxectos de I+D con 50 empresas e coa participación de 930 profesionais e se crearon 24 empresas. Neste momento, a Xunta ten comprometido unha nova etapa do polo con 70 millóns de euros adicionais.